es Mónica? Carlos. O mesmo. Encantado. Encantada. Pensei que... Nada, que estaba pensando que como non enviamos foto, pois co mellor non nos íamos coñecer. Eu viña co mesmo na cabeza. Disculpa, é que é a primeira vez que fago isto e non sei moi ben como comportarme. Eu tamén, Isto é máis propio da rapazada, non? Que fai todo cas aplicacións do móvil. Totalmente. Pero a ver, tampouco ten tanta ciencia, non? Te lo que eu quero e viceversa. E se non chega a ser pola app, xa me dirás. Non nos coñecemos de nada e de outro xeito sería bastante difícil coincidir. Totalmente. Hai que estar cos tempos. Iso, hai que actualizarse. Pois nada, imos ao que imos. Sí, eu estou super dispoñible. Estou disposta. Aí tes. A verdade é que cando a puxen en Wallapop non tiña eu moita fe en que lle fose interesar a ninguén. En serio? Pois eu son fan, non sabes a ilusión que me fai, non sabes. E a min, o teu interese. Para min, Roberto, foi o mellor dramaturgo que deu este país. O mellor. Ademais de ser un grandísimo actor, director... Non sei como non se fan máis cousas para manter a súa memoria. Hoxe en día o teatro galego sería totalmente diferente se non existise. Quitáchesme as palabras da boca, É da estrea de saxo tenor. Da que? Da estrea da obra. Da obra. Claro, da obra. Sí. Sí. Víchela? Vina, sí, claro, moitísimas veces. Gustoume moitísimo. E o tenor? O tenor? O tenor, claro. Que tenor? O tenor. E o monólogo do pianista, gustouche? O pianista? Boísimo, brillante, eu diría que xenial, como tenor. É que non hai ningún pianista na obra, nin tenores. De que vai isto? Porque estou empezando a ter a impresión de que non sabes quen era Roberto Vidal Bolaño nin a súa obra. Espera, agarda, espera. A ver, é certo. O de mercarche a foto foi unha excusa. Non teño nin idea de quen é Roberto Vidal Bolaño. Non sei nada de teatro. Unha excusa para que? Pois para falar contigo. É que vivimos na mesma rúa. E levo moito tempo querendo entrarche e non sabía como facelo sen facer, non sei, que parecer unha tola. Pois que mágoa. O que? Que non te atreveses a entrarme dun xeito máis normal. Es moi guapa. E parecerías menos tola do que estás a parecer agora. Mira, sinto moito. Mellor marcho, vale? Non, espera, que tampouco che dixen que marchases. Se cadra, podémonos dar unha oportunidade. En serio? En serio? No peor dos casos, quedaría isto como unha anécdota divertida. No mellor dos casos, quen sabe. Pero, vas comprar a foto? É que non me quedou claro.
caricias amadas.